importante porque é unha tradición de tempo, ten que gustar tamén, ten que, non sei, tens que levalo casi na sangre, como se dice. É un patrimonio que temos aquí, un patrimonio vivo que hai que conservar e intentar que siga. O cabalo salvaxe na Serra da Groba. Os garranos. Así é como se coñece a este cabalo do país, criado en estado salvaxe. De cor castaña ou negra, coa cola e a crina moi poboadas, unha fronte ancha e plana, ollos grandes e beizos grosos. Un animal fundamental para a conservación do ecosistema tradicional, a biodiversidade e a prevención de incendios no monte. Existe constancia dende tempos prehistóricos da presenza dos cabalos salvaxes na Serra da Groba. Proba delo son os gravados rupestres, como a Pedra do Cazador, onde se poden ver representadas esceas de caza con cabalos. O vínculo con estes cabalos foise transmitindo de xeración en xeración. A conexión emocional e a tradición son as principais razóns pola que os propietarios manteñen os garranos. Pois a tradición bandeira que temos é de nosos pais, de meus abuelos, meus pais, e agora pois pasamos a nós, de nós pois van aos fillos, porque, bueno, despois, pois, non sei, seguirá, se os netos van a querer seguir a tradición ou van a abandonar. Eu, desde rapaciño pequeno, entramos niso, como había cabalo, había de estar na casa, pois entramos con iso. O meu pai ainda non iba ao monte, marchou para Lisboa, quedou para lá, e tuvemos que nós aprender co íamos, co que víamos, co xente, cos veteranos, aprendías cos veteranos. Ibas oindo, ibas mirando como facían, e agora pasa igual, os chavales de agora ten que aprender cos máis vellos, se queren saber algo. O que vai pola cabeza dele, o mellor turra, bate mal. Eu, desde que me acordo eu de empezar a andar a atas, eu na nosa casa, eu sempre acordei, toda a vida acordei cavalos, toda a vida. E claro, despois, claro, fomos empezando a ir con o meu pai e tal, e unhas cousas e outras. E hasta que, claro, falleceron os vellos, quedamos nós a cargo do que había, verdad? A cargo deles quedai, e, bueno, estou, bueno, agora tamén, o meu fillo tamén vai comigo, en fin, todo iso, pero as cousas van pasando así duns para outros, sabe? Empecé a ir aos curros eu desde pequeno, sí. E antes non tiña comparación os curros de agora.
Non, porque antes era todo a pé. Incluso para levar a comida era con a canastrilla na cabeza. Non había nin carretera, nin había nada. E como había que fer, ou a pé ou a cabalo. Non sei, eso sí, o que pasa que daquela, claro, había máis tempo que non se traballaba así en sitios tal, e entonces tiñanse máis vigilados despois. Antes, ese campo que hai aí, esa propiedade, entonces aí o curro non era aquí, era lá adiante, un sitio que era lá adiante. E aí pues levábanos, entre varas, desde aquí ao curro, o ano 1944. Fixos este curro, novo. Pedra, unha pedra arriba da outra. E antes era unha cousa con máis respeto que agora. Antes decía o presidente isto e faíase, agora fais o que cuadra. Hai bastantes recordos de que eu, pois, non sei, terías 8 ou 9 anos, iba con meu pai, levábame da cabalo, porque daquela, pois, hoxe non había coches, había o cabalo, e, bueno, pois eu, pequeno con el, pois iba polo monte, eles iban a mirar as bestas, e eu con el, da cabalo, contento, moi contento, e, bueno, eu ia por pasear, non máis nada. E, bueno, despois, pois, cando fui un pouco maior, pois, meu pai non podía, e tivemos nós que botar man de seguir a tradición dos cabalos. Pois prácticamente era bastante parecido, si a mesma tradición. Antes que pasaba? Que había unha venta de cabalos, pois os cabalos non iban para carne, iban para traballo a maior parte deles. Había por aí uns ganaderos, ou ganaderos non feirantes, que viñan a este curro, ao mellor 4 ou 5 feirantes, e compraban os cabalos todos. Eu acórdome dun señor que lle chamaban Paco, que era dai do Rosal, e ao mellor pois levaba 4 ou 5 cabalos. Entón, pois, oi, entre as potras, as femias iban para o monte, para a cría, e os machos iban para traballo. Bueno, eu de pequeno iba a traballar para o monte, viña a pé, levábamos o gado a pé, como sempre, e lá o metíamos ali. Non había curro de moscas, como lle chamamos agora, era un curro propio. O segundo curro que hai que é para a limpieza. Despois había que ir ao monte a untar, a limpiarlle a mosca e carraches e todo o que había. Xuntábamos unha cuadrilla no pueblo e íbamos todos a axudar uns aos outros, a agarrar e limpiar. E había un curro propio, un curro moito máis pequeno que o da hora, había moi pouco gado, o monte non tiña repoblación e o gado morría a mitad no desfecho cando cambian a dentadura e a cría morría moita. Pero o primeiro curro sí, había un cercado, pequeno, como era menos da mitad deste, quizás fora. Había un curro pequeno, pero había curro. Menos ganaderos, a xente máis veterana, a xente maior, había autorrespeto, íbamos todos abertos en ala, escapaba pouco gado, porque o monte tamén estaba visible, mirábamos uns aos outros, cuidado aí, non corras, ben tal. Había unha unión algo distinta agora casi cada un vai por súa conta. Eu acórdome, sendo rapaz, no mellor tería 16 ou 17 anos, estes cabalos que hoxe entraron aí, estes cabalos levábanse todos a Torroña. A Torroña, eu vim a pé aquí, o que sei, levábanos 2 horas chegar de lá aquí a pé. E despois empezar aquí todos traballando, todos en ala, e levar todo alá o que se podía, que sempre fuxían. Acórdome de que, claro, non sabía daquela, pois habría 20 picos ou cerca de 30 cabezas. Entón, pois, oi, normalmente, pois, por cada 4 cabezas, pois, había que pôr unha persona,
por decirlo algo, como un obrero ou algo así, viña. E entón, pois, oi, se había 40 cabalos, pois, había que pôr unha cantidad de 9 ou 10 personas, máis tal. Igual nos xuntábamos aquí nunha comida de campo, pois, 15 personas a comer. A hora de nós chegar co gado ao curro, pois as mulleres salían coa comida, en cestos, en tal, porque non había, daquela non había coches, as cousas como son. Eu, cando me criei, non había coches. E levaban todo en cestos, na cabeza, claro. De outra maneira non había. E ali, o sea, comías a familia unha coa outra. Aí todos no suelo, unha manta no suelo, e todos a comer aí. Non había nada desto de mesa ni nada. O único que había era a sentarse aí todo o mundo, no chan como podía, e a comer aí, a comida enriba do mantel. Daquela no chan, tirado no chan. Eu hoxe, se teño que comer tirado no chan, xa non veño, porque antes nos curros había freixas a vender, e todo iso viña en rosquilleiro. Bueno, o que tiña burro, o burro cargado. Sí, era unha festa máis. Non, festa. Daquela máis que agora, como te digo, que estábamos deseando de acabar de quitar as burras, para botar uns bailes ali cos raparijas que iban, e había sempre algún gaiteiro ali. Iban os de Belsar, que iban vestidos de gallego, e tocaban ali unhas pezas e nós un bailes ali. Éramos críos, rapaces, e ben sabes que... Antes, os puestos de bebida solo era un carro de vacas que viña cun barril de viño enriba. Non había nada, ni cervezas, ni nada, ni refrescos, ni cousa ninguna. Era un carro de vacas con un barril de viño enriba e máis nada. Boliches ou tenderuchos, podía ser un tenderucho ou algo así, sí. Empezamos co carro das vacas. A Torroña fomos co carro das vacas. E logo despois xa empezou a ser a cousa máis tal, logo xa despois, cando saquei o carné, logo xa era co camión e iso, pero... Isto leva cambiado moito, en poucos anos leva cambiado moito. Bueno, os curros consiste, o que se chama o propio curro, consiste en levar os animales, neste caso son cabalos, que son semisalvajes ou salvajes, tanto dan no monte, e se levan aí para fer os traballos de limpieza, identificación dos animales, desparasitalos, cortarlle as crins. Ese é o que se basa o curro, levar os animales a un recinto, neste caso de pedra, e faría todos eses traballos. Bueno, no que aquí no Concello de Oia temos o da Valga, que é o que eu represento, xunto cos nosos socios, que o da Valga está aquí na parroquia de Loureza, logo na parroquia de Burgueira xa temos o curro de Torroña, e na parroquia de Mougás está o propio curro de Mougás. Son os tres que hai en Oia. Vamos a empezar, vale? Buenos días a todos. Bueno, pois mira, o primeiro son eu, de toda a vida, entonces, nós estamos 7, aquí estamos 4, meu cuñado, fillo, Esteban, meu fillo, e abaixo teño 2 a cabalo, vale, que veñen con Rubén e xente. Manuel Pérez 30, me imagino que estea abaixo, ten que ter un homiño, me imagino que estean alá, vale? Rubén Álvaro Lorenzo, está por aquí o pai. Valentín! O día do curro aquí da Valga, para organizar o tema do curro, xa uns días antes temos a xuntanza da asociación, onde vamos socios todos e colaboradores. Aí máis ou menos se organiza como vai ser o día do curro, e logo aí se busca todas as maneiras que, bueno, que haiba que adquirir para ese día, porque se adquiren ao mellor algo de material, como se chama, pirotécnico ou algo que nos axude a levar os animales ao curro. Entonces, iso todo se fai neses previos días, e logo o propio día do curro para mañá se fai unha xuntanza, e aí cada un sale para a súa zona, e hai que xuntalos todos e levarlos ao curro.
cordón é un círculo de xente que fai que os cabalos vayan todos dirigidos hacia o curro. Eu estou a esperar por se pasan cabalos de abaixo, botalos hacia o cordón para que vayan hacia o curro e se veñen de lá para cá, paralos para darlle a volta e que vayan tamén para lá para o curro. Eu empecé cos 5 anos, centrado gracias ao meu abuelo. Eu son o neto do Cuevas. E eu xa, desde que nacín, tuve un cabalo na casa e foi iso que me meteu nisto. No curro tens que ter as cordas, chamámoslle nos cabrestos, vara, para darlle. Pois eso nos chamamos a vara de encabrestar. Esa vara encabrestar para collelos, enlazalos. Tixeira para rapar. Se tes crías para amargar tens que ter un marco, tens que levar hachas ou carozos ou desas pías, non? Para fer un lume, para quentar os marcos, desparasitantes, líquido para as moscas e garrapatas. Unha persona normalmente son as mulleres que se encargan de ter os marcos quentes ali, faer a fogueira, ou os ferros ali a quentar, para tú, cando vellas, coller e marcar. Dun ano para outro xa deixas as cordas todo ali guardado nun sitio, para logo chegar ali e botarlle a man e ala, saber onde está todo. Eu gusta ter as cousas ordenadas. Desparasitamos internamente, por parásitos internos e externos. Moscas, míralos por aí, parece que non ten, pero logo míraslle por baixo as patas e por aí e ten moitos acarrachos. Levo 15 anos na asociación, facémolo sin interés ningún, por aguantarmos unha tradición que alguén ten que facer unha cabeza. A cabeza facémolo todos os socios. Nós durante todo o ano temos moitos traballos cos cabalos. Non só é o día do curro. Reunións son fijas, son sempre o mismo día, e o domingo a seguir do curro da Valga. Porque normalmente era o terceiro, pero se chove no curro da Valga, a reunión aplázase para diante. E na reunión, pois, acórdase. Por exemplo, ás 9 da mañán salimos, e ás 9 da mañán salen todos do seu punto. Cada parroquia xa ten que salir ao seu sitio, xa temos un punto de salida, e cada un xa sabe onde ten que ir. Eu acórdome cando ia con meu pai ao monte, había veces que hasta me viña mosqueado para casa porque meu pai, por exemplo, é unha persona que é moi tranquila e o mellor sentaba nunha pedra a mirar para un cabalo e igual te botaba toda a tarde. Porque ele escribía na libreta moi minuciosamente todo, cada cousa que tiña o cabalo, todo. Eu conozo desde o coche. E hai que apuntar as sellas que ten, cruceirillo, outro, ou a pata calzada, ou o cabalo, o que sei. Claro, eu estaba na libreta. Era había entre cadencias, claro. Aquí está. Estaba ali, estaba.
Daquela hora hai un móvil, sacalle unha foto e tal, pero daquela levábamos unha libreta e un bolígrafo e mirábamos as señas que tiña e anotábamolas nunha libreta. Da besta que era, da nai que tiña, para logo o día do curro. O que iba ben veces ao monte e conocía ben o dele, non había problema, pero había moita xente que non iban, ao non mellor iban e non as encontraban, e despois chegaba o día e non sabían decir, no, isto é meu, nin aquilo non é. Algún botaban a cría, pero non botaba que era dele. E, que pasa? Despois, discusións hai, por qué? Sí, bueno, eso sempre había, claro. Podía haber unha bronca se non se conocía. Se a conocía, cada un conocía a súa, no momento que entraba no curro das crías pequenas, pois cada un iba a coller a súa, era moi difícil. Podía haber de 40 ou 50 crías que tuveras, podía haber unha equivocación. Na nosa pandilla normalmente quen corta son eu, pero bueno, en fin, cortamos todos. Cando hai que botar a man, uns botan a man, vamos a poner un coa máquina unta, por moitos que seamos, todos ten traballo. Axudar a limpiar, sacarlle as crías, marcalas, sacalos as burras polo monte, como chamamos nós, cabalos, encrevestar, como nós decimos. O sea, iso gustaba moito. Encrevestar con a vara con un gancho, anchabas polas orellas e xa está, e logo, torear coelas. É fácil, todo é unha costumbre. Pero claro, o que non está acostumbrado a eso, pois, está moi extraño. A verdade é que isto ten que gustarte. Ten que gustarte porque é unha cousa que é de todos os días, non é só na temporada esta dos curros de decir ir ao monte a mirar os cabalos, a mirar que estén, a mirar as crías. É unha cousa de implicarse tamén no inverno, porque no inverno os cabalos pois, normalmente suelen baixar ás fincas, suelen como debilitarse, e hai que estar moi pendiente deles para, oye, se están un pouco débiles, chamar aos veterinarios, estas cousas todas. Pues a mí justo al lado. A mí justo al lado. Pero me saludos para ti. Justo al lado. De Rubén. En la base. Mira. Pasou os tres aquí. Arriba chamamos tres o cuatro. Pero aí se dixo. Eu en nas uñas. O curro sempre igual. E a birbarte, sí. Eu vexo que imos a máis. Hai agora uns anos para cá que ven máis xente nova. Non sabe, antes viñamos 4 máis ou menos,
pero que agora ven moita xente nova, moita juventud, que non viña tanta juventud, Hai grupos de xente nova, ao mellor, que se fan eles a súa cuadrilla por aí, si, gustalle, son dos que siguen. Ahora mínimo tradición, porque ahora mínimo o que temos é perda, entre seguros e cuotas e gastos de gasoi, a vivir non daría. Bueno, a pasta é seguros, é todo, moita pasta. Eles non dan nada, porque os potros non hai nin a quen venderllos, nin nada, non hai salida. Comémolos na casa, meus irmáns, entre todos, pero non dá, iso non é nada. Que se vai a nada. O que pasa é que a tradición de telos aí no monte, no tempo de miralos, neste tempo son moi bonitas. Pero antes daba aquela pasta que viña, como non había outros traballos, pois había moita xente que ao mellor por viña o día do curro e vivía eses cartos pois oi, como unha lotería. O que pasa é que agora non vale nada, vale pouco. Non ten valor, como antes. Antes, eu lle digo, cabalillos batíanse ben. Para a xente do Rosal, que viña a comprar os cabalillos para traballar con eles, que levaban cargados de esterco para a finca. Entende? Ese é un hobby que tes, porque te gusta. Marco, eu acordo o marco de toda a vida, o mesmo marco sempre. Os meus abuelos pasaban aos meus pais, os meus pais pasaron a nós e de nós pues, pasan aos fillos. E sigo o marco aí, hasta que cairan non sei, os netos. Cando marcas unha cría é porque vai a seguir no monte moito tempo e vai a quedar. Piores serían as que non marcan no dentro, claro. Que esas ao mellor xa van para o matadeiro ou para comer.
E ao final daste de conta de que isto, a xente que os temos, agora mesmo témolo porque nos gusta, por manter a tradición, e porque evidentemente para poder vivir isto é imposible. Os cabalos no monte son necesarios, por tema de limpieza, desbroces e demais. Miras en zonas onde non hai cabalos, que ano tras ano sempre hai incendios, o cabalo axuda moitísimo.